7 colectivos veciñais de Sanxenxo aproveitarán as recentemente reformadas instalacións da Casa de Cultura de Nantes. A obra, financiada cunha achega da Xunta de Galicia e con fondos municipais, estivo valorada en case 150.000 euros. Bonito momento porque a poñer en marcha outra vez esta casa tan importante para a parroquia de Nantes e nunha zona emblemática ademais porque está nunha zona de desarrollo, está o Círculo Cultural, está o colexio, o pabellón, pois é unha zona que está chamada incluso a seguir crecendo para ocio e para que a xente se poida entreteñer e facer actividades. O edificio inaugurado en 1993 foi obxecto dunha fonda mellora. Así actuouse en materia de eficiencia enerxética, illamento e impermeabilidade, co cambio completo de fiestras e persianas. Tamén se instalou un novo sistema de climatización mediante unha bomba de calor aerotérmica e renovouse a pintura interior e exterior. Pois iso, todo o tema que podemos comprobar hoxe que é un día frío, un día agrio, pois que estamos aquí pois cómodamente, con aire acondicionado, con ventanas con doble cristal, o sea que fixemos unha labor moi importante e creo que para estar todos contentos. Tamén se renovou íntegramente o sistema de iluminación con tecnoloxía LED de baixo consumo, colocáronse luminarias de emerxencia máis eficientes e procedeuse á insonorización da sala da planta superior. Dentro da línea que a Xunta mantén con todos os concellos da provincia de Pontevedra, un deles é o de Sanxenxo, porque é un dos concellos que, xa digo, prepara os proxectos de forma clara e concisa e, polo tanto, pois, teñen o mérito de acadar estas subvencións. Ademais de Martín Reguera, participaron na visita representantes dos 7 colectivos veciñais e os concelleiros de Mantemento e Servizos e de Servizos Sociais e Maiores, Iago Torres e Paz Lago.